Aínda así, os actos previstos comezaron xa onte cunha recepción oficial no Concello ao Odil Rodríguez de la Fuente. Un acto no que, ademais das autoridades locais, participou a conselleira do Mar, Rosa Quintana. Na súa intervención, a bióloga tivo palabras de agradecemento para o Concello e tamén de lembranza o legado do seu pai, falecido hai xa 41 anos, do que destacou que cambiou a conciencia ecolóxica deste país. Despois de asinar no libro de honra do Concello e recibir tamén unha escultura simbólica do Faro de Corrubedo, a comitiva de autoridades desplazouse ata a Praza de España, onde se procedeu á inauguración dun mural no que se recrea a figura de Félix Rodríguez de la Fuente e que leva a asinatura da súa filla. Os actos de conmemoración do Día Mundial da Terra en Ribeira tiveron continuidade esta mañá, cunha charla coloquio da propia Odile, dende o CEIP de Frións, que puido ser seguida polos distintos centros educativos do municipio vía streaming, a través da canle de YouTube do Concello. Xa pola tarde realizouse tamén unha visita ao miradoiro da Pedra da Rá e á Illa de Sálvora.